no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Non é unha medida excepcional, senón que todos os anos a Agrupación de Mariscadores de Ribeira deixa descansar as concesións durante un mes. Nesta ocasión permanecerán parados todo maio, á espera de que a ameixa medre uns milímetros ata acadar o tamaño comercial. Agardan tamén que tras este parón se recuperen os prezos en caída libre durante o mes pasado. Tuvemos que parar unha polos precios, outra porque temos que parar algún mes ao ano, senón non nos dan os días para traballar todo o ano. E como os precios non acompañaban e non había moita ameixa na zona onde estábamos traballando, pois decidiuse parar. A ver se no mes de junio pois os precios repuntan un pouco máis, se move un pouco máis o mercado e hai máis suerte. Un mes parado non entran ingresos, hai xente que se dedica a outros oficios, cambian a arte, despachan por outras cousas para ir pasando o mes. Despois, cando abra o marisqueo, seguramente volvan outras. En xuño volverán faenar na mesma zona onde viñan traballando nas inmediacións de Coroso. As expectativas son optimistas, dado que a alta demanda de marisco durante o verán tradúcese nunha suba da cotización. Paramos ao día 1 e estaremos hasta final de mes. E pois ao día 1 do mes que ven volveremos a empezar outra vez dentro da autorización polo mesmo sitio, a ver se aproveitan un pouco de ameixa máis, que foi crecendo ahora neste mes. E no mes de julio pasaremos a outra zona que temos pechada desde o 30 de setembro do ano pasado. Suele haber entre que hai unhas festas, hai comunións, móvese máis un pouco o mercado, claro, a forma de repuntar algo o precio. Aínda así, a campaña máis rendible, a da ameixa babosa, é a que se iniciará en outubro, coa vista posta xa no Nadal e con preto de 250 mariscadores. Solución definitiva, pero a longo prazo. Este é o compromiso que obtiveron os afectados pola depuradora de Ribeira por parte dos representantes de Aquaes, empresa pública responsable das obras da EDAR. No transcurso dunha xuntanza a que tamén asistiron representantes de Augas de Galicia e da Corporación Municipal, a empresa comprometeuse á realización de obras complementarias de desodorización en cada un dos bombeos para eliminar os problemas detectados nun exhaustivo estudo que se ven de elaborar. Ben, o que trasladaron por parte das administracións en principio esperanzador porque asumiron que para a solución definitiva de problema, que o que aspiramos a unha solución definitiva de problema, que se teñen que facer unhas obras complementarias de desodorización. Entón, na situación na que estamos agora é que penso que hai un consenso nos veciños máis afectados de que diminuíron os olores, diminuíron os cheiros, pero nosotros o que queremos é que, obviamente, é que a situación sexa unha situación óptima como había antes de instalar a depuradora. Eles están facendo uns estudios, nos estuveron presentando uns estudios bastante exhaustivos e optan por un sistema, digamos que al lado onde sexa necesario nas estacións de bombeo, se vai facer unha instalación anexa á estación de bombeo, a xunta pegada á estación de bombeo, donde que fundamentalmente será un sistema de extracción forzada e de tratamiento do aire. De maneira que todo o aire que salga de estacións de bombeo vai ser un aire que primeiramente vai estar desodorizado por unhas torres de desodorización, por unhas instalacións de desodorización. Os afectados confían na resolución definitiva do problema, aínda que son conscientes de que haberá que agardar. Os prazos barallados sitúan o fin das obras en agosto de 2018. Hai un pequeno problema, un problema engadido, e é que non é unha solución que se vaya a facer da noite para mañán. Segundo nos dixeron,
por temas de licitación de obras que teñen que facer obras complementarias de desodorización, se comprometen a que estamos falando de datas de agosto de 2018 de cando se vai solucionar eso, pero sí que a expectativa é que cando se implementen esos sistemas de desodorización vai haber unha solución definitiva ao tema dos cheiros. E entón, eso sí que, en principio, pois, en ese sentido, pois, polo menos se nos dá unha data concreta para buscar unha solución concreta a un problema que para nós é grave. Durante a xuntanza analizáronse tamén as melloras que xa se teñen acometido no sistema de bombeo e que, tal e como recoñecen os propios veciños, teñen suposto algunhas melloras. Analizáronse ademais outras actuacións complementarias que quedan pendentes para o correcto funcionamento das instalacións. Tamén se falou de que se está xerando un problema de ruidos nas estacións de bombeo, en concreto na estación de bombeo dos Areiros, se mirou de que se iba a intentar detrás dese tema, e fundamentalmente queda, unha vez que se solucione todo isto, tamén hai en Arquetas e en Sifós, onde había problemas de cara a, bueno, pues na Estrada Xeral, en varios puntos, como no Touro, aquí en Castiñeiras, de que puntos onde, por un tema de sifóns nas conducións, nas Arquetas, estaba vendo cheiros, e tamén se vai facer un tratamento desos puntos de emisión de malos cheiros, e queda pendiente de que polo de agora non se nos dá solución o que é o aliviadoiro que hai no pozo do bombeo dos Areiros, porque está aliviando a un río que é un río que moitas veces se estanca, que non é un río que ten sempre acceso directo ao mar, e en principio parece que hai problemas con costas que haberá que tratar, e os veciños tamén tenemos que tratar de que parece que non está moi pola labor de que se faga unha condución de maneira que eso non quede aí, e que como no resto das estacións de bombeo, pois teña unha canalización directa ao mar, para cando teña que funcionar. Os afectados quedaron emprazados a unha próxima reunión en setembro. Os gardacostas acudiron frecuentemente á lonxa de Carril nas últimas semanas para revisar as tallas e a posible venda de relojito, unha presenza que levou a presidenta da xestora, que está a xestionar o Pósito Carrilexo, a solicitar unha reunión coa secretaria xeral de Pesca. Tuvemos unha reunión en Santiago ca directora, ca secretaria xeral, foi o que dixo que eles facían o seu traballo debido ás chamadas que hai de denuncias. Non é o problema de que aquí en Carril se estén facendo as cousas mal, ni moitísimo menos. Ao contrario, eu penso que se está levando todo ca máxima legalidade posible. O que chamou a atención de González foi o coñecemento de que estas inspeccións se deben a diferentes denuncias que recibiron nas últimas semanas. A presidenta da xestora de Carril teno claro, todo isto responde a un complot contra as persoas que levan a xestora. E por suposto que todo isto é un complot, todo isto é botar para atrás a gestión que se está facendo na cofradía. Na cofradía, porque estou eu de frente na xestora, pero se está outra persona a frente da xestora tamén se hubiera feito. Sexa como sexa, haberá que esperar ata o 27 de maio para coñecer cal é o resultado das eleccións do Pósito Carrilexo e unha vez estean elixidos os representantes do goberno, procederase a elección do próximo patrón ou patroa da Confraría de Carril. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Vendo os bons resultados que está a cadar a Confraría de Fisterra, onde se está a aplicar dende hai un ano un novidoso sistema de venda online. Como proxecto experimental impulsado pola Consellería do Mar, a plataforma en defensa da ría de Murosnoia exixe tamén a súa posta en marcha na ría noiesa. Para eles, ademais de ser un sistema funcional para os compradores, coa súa utilización contribuiríase a un incremento dos prezos de venda ou existir máis competencia. Por esta razón, dende Plademar fan un chamamento a todas as confrarías da ría para que se sumen a este sistema. Teñen unha aplicación, desde xa hai máis dun ano que están traballando con este novo sistema. É unha aplicación que se descarga en calquer teléfono móvil e os compradores poden, desde aí, poxar. Ao mesmo tempo, os vendedores, os mariscadores ou os produtores dos barcos, a tempo real, poden estar vendo
o precio do marisco, o precio que está indo, o precio que foi o día anterior, todo a tempo real, transparente, o sea, unha comercialización con verdadeira competencia, o sea, con verdadeira poxa. Nos, como plataforma, xa dixemos varias veces que non estábamos de acordo co sistema que se estaba levando a cabo de aquí, refiárome aquí nesta ría, en Galicia, porque as lonxas, a día de hoxe, non teñen este sistema de poxa online ou aberta, por así decirlo, á rede, non? Nas próximas semanas, representantes de Plademar manterán unha xuntanza con responsables da Consellería do Mar para interesarse por este asunto e ver tamén as posibilidades de poder aplicalo na ría. Sanxenxo volve a ser referencia en canto ás coñecidas bandeiras azuis. Estes distintivos concedidos pola Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor outorgou a Vila 11 recoñecementos aos seus areais e por primeira vez recoñece 4 sendas. Ademais, a estes 15 recoñecementos hai que sumarlles outros 2, o do Porto Deportivo Juan Carlos I e o do Centro de Interpretación Ambiental de Atelleira. Moi satisfeito polo otorgamento destas bandeiras azul, son 11 praias as que pedimos e foron as 11 as que nos concederon, a parte do Porto Deportivo e da Telleira, e este ano tamén como novedade 4 sendeiros, 4 sendeiros azules que tamén pedimos e tamén nos lo otorgaron. Polo tanto, estamos moi satisfeitos, isto require un esforzo moi importante, non só económico, sino de moitos medios. Estas bandeiras ondearon nos areais de O Espiñeiro, A Lanzada, Silgar, Baltar, Canelas, Pasariñas, Montalvo, Bascuas, Pragueira, Major, Foxos e Areas Gordas a Lapa. Uns 11 areais que precisarán de un elevado número de socorristas de cara ao verán. Por iso, dende o Concello fan un chamamento a todos aqueles que teñan feito o curso de socorrista ou non. Sí, nos efectivamente por cada praia temos o servicio máis ou menos controlado, estará en torno entre 55 e 60 socorristas os que nos fai falla. Eu animo a todos os xóvenes que teñan a titulación que se presenten. Este ano tamén incorporamos en Sanxenxo a posibilidade de facer aquí o curso e polo tanto, traballando moi forte para que na medida posible poidamos cumplir ese número, non? Uns recoñecementos que complementarán a bo seguro as labores de promoción da vila a nivel turístico. Nos otorguen o 100% das bandeiras que solicitamos significa que as cousas están a facer ben e que esperemos que tanto os visitantes como os concellos e os veciños de aquí vexan como os ollos de que o turismo aquí xa se mantuvo en tempos de crise, agora en tempos que parece que repunta, Sanxenxo sigue sendo esa cidade de Galicia que despunta de outros destinos pola calidade e polas maravillas que temos aquí, non? Sen dúbida unha boa noticia para este municipio pontevedrés que actualmente ostenta o título de ser o municipio de España con máis distintivos deste tipo. Arroz caldoso de mariscos, ensalada de xarda mariñada, fritos do camiño con salsa mariñeira, ervas do camiño ou batido verde de mercado, todo con ingredientes recén saídos da propia Praza de Abastos e elaborados polos alumnos da Escola de Hostalaría Carlos Oroza de Pontevedra. Este menú de luxo era o que puideron probar esta mañá os que se decidiron a pasar polo mercado do Grove. Arroz. ¿Qué le parece? ¿Qué tal está? Está buenísimo. Pues esta es un cóctel. Creo que es con albariño y algo de licor y romero. Está muy bueno. Y la tapa de arroz. Nos lo hemos comido todo, muy bueno. La tierra muy bien, muy buena. La pena es que nos llueve, pero bueno, estamos acostumbrados porque en Soria también hace frío. Somos de Palencia y allí el pescado no es como aquí. Y el marisco, aquí es la tierra de ello. Nosotros solemos ir a mercados de otros sitios cuando vamos a otras partes. En los mercados de outros sitios que, para comparar e para ver. Con motivo do Día de Europa, a Deputación de Pontevedra celebrou por segundo ano consecutivo Degusta Europa, unha iniciativa que busca promover os mercados locais e ao mesmo tempo impulsar os produtos das Rías Baixas. Seguir a poñer en valor os mercados tradicionais, que son aqueles mercados onde o produto chega cada día fresco, donde se establece unha relación moi directa entre o comprador e o vendedor, baseada na confianza,
na credibilidade, tamén no afecto, no coñecemento. Igual casi que como o turismo necesitamos desestacionalizar o mercado. Este mercado ten moita afluencia de xente no verán, cos visitantes que ademais alaban a calidade dos produtos que aquí se ofrecen, no inverno decai un pouco e entonces con este tipo de actuacións somos conscientes de que son moi importantes para que a xente recupere esa tradición. No Degusta Europa deste ano os pratos estiveron inspirados nos camiños xacobeos, pero quen mellor para presentalos que os propios cociñeiros, as futuras promesas da cociña galega. Un risotto de marisco con mexillóns, berberechos, botamos un pouquiño, claro, risotto, queixo e nata. Logo temos a ensalada, que ten salmón e xarda, bueno, aquí rincha en no grove, que chamanlle, e escabechada. E la fritura, que levaba calamar, xarda, sardiñas. Unha experiencia sensorial para os que puideron gozar das tapas, pero unha gran experiencia profesional para estes alumnos. Si tamén se dá a coñecer o que temos nos mercados, porque moitas veces descoñécese o que temos e vamos máis aos mercados tipo a nivel nacional ou así, e deixamos os mercados de nosos pavos de lado, e así máis ou menos sabemos que nosos mercados ten material bo para cociñar e para facer cousas. O esforzo sempre ten a súa recompensa e tras rematar a xornada, estes alumnos da Carlos Oroza puideron degustar as súas creacións e saborear a satisfacción do traballo ben feito. O alcalde de Boiro visitaba as instalacións do Club Piragüismo Rías Baixas, no Peirao de Escarabote, para facerlle entrega dunha das dúas embarcacións que ven de adquirir o Concello para o club. Unha delas xa poderá ser empregada por un dos seus deportistas no clasificatorio para o Campeonato de Europa, que terá lugar en Rumanía o próximo mes de xullo. Dende o club agardan que a nova embarcación axude a mellorar as marcas dos seus deportistas. O que contamos é que, arañar esas últimas centésimas que fan falta nunha disciplina como é os 200 metros, que son aproximadamente entre 50 segundos que teñen que remar os deportistas, e que a piragua que as que tiñan, que xa estaban un pouquiño deterioradas, e que non inflúan na súa participación e no seu resultado obtido. Os dous piragüistas, tanto Adrián Mosquera como Andrea Vázquez, teñen postas moitas esperanzas nesta proba. Ainda así estamos todos bastante igualados, pero levo expectativas de poder ganar. Para eso necesito ter unha marca igual a 43 segundos ou inferior para poder levarme o premio a poder ir a tanto ao europeo como ao mundial. En principio espero poder optar a eso, xa que levamos toda a temporada entrenando para eso exclusivamente. As miñas expectativas son conseguir a plaza, pola que estuve entrenando toda esta temporada. Quería agradecerlle ao Concello por a oportunidade de ter un barco novo. Esta non é a primeira vez que o Concello asume a compra de material para o club, que neste caso ascendeu a uns 4.000 euros. O alcalde Xoán Xosé Dieste aludiu á necesidade de dotar aos deportistas boirenses dos medios necesarios para poder acadar boas marcas e chegar en igualdade de condicións que outros competidores doutros clubs. Un club que está traballando magníficamente o que é a base do piragüismo, con éxitos moi importantes a nivel nacional e incluso internacional. Temos campeonatos de España en distintas categorías, campeóns galegos, e tamén temos un campeón do mundo junior, non? Polo tanto, evidentemente, faise necesario que para que os nosos deportistas de Boiro non só chega con entrenar duramente aí todos os días, sino tamén hai que poñer os medios necesarios para que fagan boas marcas e que os deportistas boirenses pois podan participar e chegar en igualdade de condicións a todos os campeonatos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca.
Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.